hoxe houve o sorteo de Copa, que análise fallas ou que valoración faz do rival que lle tocou o Deportivo, o Ourense CF? Bueno, creo que é unha boa eliminatoria, primeiro porque o viaxe pois cercano, non? E creo que é importante nestas alturas e con este mes tan cargado de partidos pois que o viaxe sea cercano, despois que creo que xogar en Galicia pois tamén é importante, sobre todo porque, bueno, sabemos dos moitos aficionados que temos espallados por toda a comunidade, bueno, pois creo que é unha boa noticia para a xente, para os deportivistas de Ourense, bueno, tamén como decía, polo viaxe, por visitar un club que creo que está crecendo moito nos últimos anos, bueno, pues trataremos de pasar de rolda, pero creo que é importante esta visita, non? Xogarán os menos habituais? Bueno, trataremos de valorar despois do partido de Cádiz, pois os que mellor preparados estén para pasar de rolda e tamén para un pouco para ter minutos de competición importantes para a xente pois que este preparada para a Liga tamén, non? No plano máis persoal, Óscar, en que momento da túa carreira ou da túa vida chega un poquinho esta oportunidade de ser adestrador do equipo do teu corazón, do Deportivo? Bueno, creo que chega nun momento para min especialmente bo, non? Sobre todo porque chega nun momento tamén de madurez, donde todo un pouco se disfruta un pouco máis, non? É certo que hai cousas que cambian rapidamente, hai cousas que se fan un pouco máis de maneira un pouco máis especial, non? Para min neste caso, para a miña familia ou para a miña xente, para os meus amigos tamén que me siguen, non? Dende sempre, agora, lóxicamente, pois non de por máis, pero creo que desde un punto de vista un pouco de tranquilidade, non? Un pouco de normalidade. Creo que nese momento, pois, neste momento, tamén me pilla nun momento pois de tranquilidade, sobre todo de madurez, non? E é como imaginabas? Como soñabas no seu momento? Si che digo a verdade, non me dou tempo nin a pensalo, non? Nin a pensalo, porque é certo que, bueno, casi é un mes, non? Que levo xa no primeiro equipo, pero bueno, pois o día a día, bueno, aínda que se disfruta moito, pasa rapidamente, non? Son, bueno, pois moitas horas de traballo en Abegondo, bueno, tamén cando se sale de Abegondo, non? Ver moitos partidos, bueno, pois ao final ese día a día pois vai pasando rapidamente, non? Si é certo que, como decía antes, neste momento da miña vida, pois si é certo que eres capaz de un pouco de saborealo, de palpalo, pero non me paría a pensar se era como soñaba ou non, non? Comentas que claro, que leva moitas horas de traballo, moitas horas de dedicación. Seguro que hai cousas na túa vida, por así dicir, de antes, que tiveches que deixar, ou que tiveches que cambiar, ou que tiveches que modificar de algunha maneira para que non incida nesta faceta de adestrador do Deportivo. Hai moitas ou non hai ningunha? Bueno, intento que o menos posible, non? Intento que esa normalidade da que falo se traslade tamén á miña vida, non? Bueno, pois sigo facendo máis ou menos o mesmo, bueno, salvo que bueno, pois deixe un pouco o tema das redes sociales, non? É dicir, porque é un pouco para evitar un pouco ese ruído, non? Que hai en torno sempre pois ao adestrador, para, digamos, evitar ese ruído exterior que poda haber, pois aí sí que deixei de entrar nas redes sociais, as quitei do móvil incluso, pero o resto a miña vida sigue da mesma maneira, a Abegondo sigue a mesma distancia de Betanzos que cando adestraba o Fabril, co cual a miña vida e o día a día é máis bueno, pois o meu día a día cando salgo de Abegondo trasládase a Betanzos, en Betanzos pois a xente me coñece desde hai moitísimos anos por moitas cousas, tamén polo fútbol, pero tamén fora do fútbol, daquela, bueno, pois aí sigo sendo a mesma persona e así quero ser, lóxicamente, non? E tratanche igual? Ou seja, a xente ve o adestrador do Deportivo ou ve a Óscar? Bueno, eu creo que máis a Óscar que o adestrador deportivo, que pasa que, bueno, pois nun pobo como Betanzos, donde
comigo sempre foi tan atento e me seguiu tanto xa antes de chegar ao Depor, pois evidentemente, claro que hai moito deportivista en Betanzos que se para a falar comigo, pero que, vamos, antes xa se paraba tamén, non? Pero, bueno, creo que máis de algún comentario, lóxicamente, como decía, Betanzos hai dúas peñas moi numerosas do Deportivo, eu formo parte delas tamén, como aficionado, pois daquela, bueno, pois ao final a xente me coñecía antes, me coñece ahora, pero creo que o seu trato comigo é moi bo, e non, o sea, máis que algunha anécdota, despois non cambia moito, non? E impón moito tomar decisións diante de 20.000 persoas ou impón máis o primeiro día que entraches no vestuario dun equipo profesional, neste caso do Deportivo? Bueno, eso eu creo que non, ¿no? Creo que impón o mismo, porque necesitamos a concentración necesaria para analizar o que pasa sin ter en conta si nas túas costas hai 20.000 ou hai máis ou hai menos, non? Creo que a concentración que se ten no xogo, no partido, a necesidade de ter controlado ao máximo posible o que pode incidir nas túas decisións, pois fai un pouco que te inhibas un pouco da cantidade de xente que hai, que non pares a pensar, non? Daquela, bueno, creo que non me influye na hora de tomar decisións, e o entrar, bueno, no vestuario, creo que os futbolistas dun equipo profesional, antes de ser futbolistas, son persoas, non? Creo que como tales hai que tratalos, e non penso que estou falando con futbolistas profesionales, sino que estou cando falo con eles, penso que estou falando cos xogadores do Deportivo, pero que son persoas e que, bueno, pois teñome que facer comprender do que quero que me escoiten e por onde quero ir, pero, bueno, creo que as persoas sempre están por diante dos futbolistas cando se trata de escoitar a alguén, non? Esa responsabilidade de xogar diante de tanta xente lle está afectando o equipo? Recordoche simplemente 2 victorias na casa, non? Parecen moi poucas a estas alturas de campeonato, e non sei se eso lle está a afectar ao equipo, se tú pensas que lle pode afectar de alguma maneira. Eu, se pudera elexir de aquí ao final de temporada, xogaría todos os partidos en Riazor, todos. Creo que para o equipo e para os xogadores xogar nese ambiente, na nosa casa, ca nosa xente, creo que sempre é unha ventaxa. Entón, que pasa? Por que se gaña tan pouco? Bueno, pasa que, evidentemente, bueno, pois, os partidos nesta categoría son moi igualados, e todos os rivais teñen armas para facerche dano, bueno, pois ao final os partidos, bueno, non vou analizar tampouco os partidos anteriores á miña etapa, non? Levamos 4 partidos, e temos que ter en conta esa igualdade que hai, esa igualdade máxima na que calquer despiste, calquer acción, calquer falta de acerto moitas veces, non? Que pode pasar, pois fai que vai ao traste co traballo feito durante moitos minutos e incluso durante a semana, non? Daquela, bueno, creo que son situacións produto da igualdade que hai na categoría, non? Por lo que xa se nota máis na casa que fora? Pregunto. Bueno, non sei exactamente o número de puntos que se levan na casa e fora, non? Porque, digo, non teño desde que eu levo no equipo levamos un punto máis na casa que fora, co cual, cos mesmos partidos, non? 4 na casa e 3 fora. Bueno. Vale. De aquí ao Nadal ten o calendario do equipo Cádiz, Zaragoza, Tenerife, Castellón, Mirandés. Como ves ese calendario? Bueno, ahora mismo só vexo Cádiz, non? Creo que o que nos ocupa, o que nos preocupa, é o que ten que ter toda a nosa atención, non? É certo que somos conscientes de que de aquí ao Nadal hai moitos partidos, incluindo o que falábamos antes da Copa, pero creo que mal faceríamos se puxéramos a vista máis lonxe que o partido de Cádiz, non? Sempre, ao longo da miña carreira, sempre me focalicei sobre todo no seguinte partido, porque creo que é o máis importante que temos, e cando pase Cádiz pensaremos no Ourense, cando pase Ourense no Zaragoza, pero creo que ahora mismo só me preocupa o partido de Cádiz, non? Falabas de como ves o calendario, pero como estás a ver o Deportivo? É o Deportivo que quere Óscar Gil Sanz ou todavía queda un poquinho? Bueno, estamos nese proceso, non? Creo que
o Deportivo antes de Óscar Gil Sanz facía moitas cousas ben, tratamos de aproveitalas e tratamos de que o equipo non perda esas fortalezas, siga sendo un equipo ambicioso, siga sendo un equipo valente, siga sendo un equipo que é capaz de xerar situacións de gol, e depois tratamos de matizar que o equipo sea tamén equilibrado, que sea capaz de que o rival non che xenere situacións de perigo, capaz de defender as accións de balón parado, capaz de defender centros laterais, matizando cousas que creemos que polas que pasa que o rendemento sea mellor no resultado ao final, non? Arsenio ten unha frase histórica que orden e talento, sempre falaba diso. Estamos vendo un Deportivo máis organizado, pero que quizáis tamén menos imprevisible. Que lle crees que lle falta ao equipo? Faltalle un pouco de fútbol? Arsenio non ten unha frase boa, ten moitísimas frases, non? Creo que as súas intervencións na prensa están cheas de frases tremendamente boas, non? Para poñerlle título a diferentes momentos, non? Unha delas é esa orden e talento, non? É certo que cando tratas de acentuar unha cousa, pois a mellor é certo que perdes un pouco de imprevisibilidade a hora de atacar, que evidentemente tratamos de mellorar cada día, tratamos de que, como decía ao principio, de que non se perda o que se fai ben, tratando de mellorar algo que creemos que aumentaría o rendimento do equipo, non? Crees que lle falta un pouco de carácter, que haxa un xogador capaz de pegar un grito ou alentar un pouco máis ao resto dos compañeiros? Bueno, creo que temos xogadores con experiencia, xogadores que xa xogaron moitos partidos importantes na súa carreira deportiva e que teñen un bagaje importante para ejercer ese tipo de liderazgo, e creo que eso sería positivo para o grupo, e non creo que adolezcamos desa figura, non? Cambiando un pouco o tema, falando un pouco de análise, cree que hai un problema nas áreas? O problema nas áreas é un problema xeral no fútbol, é dicir, hai equipos que son moi efectivos nas áreas, pero moitas veces cando un equipo ten un bo bagaje ofensivo, pero non é capaz de marcar moitos goles, ou cando ten un bo bagaje defensivo que chegan poucas veces, pero che fan goles, pois sempre se fala da efectividade, non? Creo que é unha parte máis do fútbol e hai que traballala, evidentemente sempre é importante ser efectivo, non? Creo que é a medio camiño entre as condicións dos futbolistas, non? Moitas veces o de ter gol ou non ter gol, tamén a medio camiño entre as cualidades e o traballo, non? Creo que temos futbolistas con capacidade para facer gol, están traballando moito e non teño ninguna dúda de que se mellorará esa efectividade, sin ninguna dúda. Está a saber que o Deportivo ha dado un paso adiante no balón parado, tanto defensivo como ofensivo. Non sei se vostede cree que hai marxen de mellora todavía. Sempre hai marxen de mellora, no deporte sempre hai marxen de mellora, non? Creo que ahora está moi de actualidade esa retirada de Rafa Nadal, non? Donde hai un documental moi bo no que vai mellorando, e incluso cando xa é número 1 sigue mellorando cousas e sigue adaptando o seu xogo ás novas xeracións, aos novos tenistas que chegan. Sempre no deporte sempre hai marxen de mellora, non? E daquela, trataremos o traballo no día a día de que sea sempre para mellorar. Falemos un pouco agora de Jeremai. Está preocupado polo seu nocello? Jeremai entrou con normalidade, de feito, incluso, completou o adestramento máis alá do que tiñamos, pensado para él, porque se encontra ben, e, é unha preocupación relativa de que, cando tivo ese dolor, él estaba máis preocupado, pero, creo que está ben, e non é unha preocupación excesiva nese caso, non? Botou no de menos o equipo outro día? Notaches que o botaba máis de menos do que... A ver, por moito que os adestradores
creamos, ou, bueno, eu non o creo, non? Pero por moito que se nos otorgue un plano, digamos, de alguma maneira protagonista en certas cousas, os protagonistas son os futbolistas sempre, non? E daquelas cualidades dos futbolistas son as que determinan as cualidades dos equipos. Non só temos que darlle un pouco de forma e saber ou poñer os medios para que as cualidades dos futbolistas emerjan, non? Nese sentido, claro, o equipo sempre bota de menos a calquer futbolista, non? É certo que Jeremai estaba nun momento de forma importante, nun momento de forma bon, tanto a nivel físico como a nivel de confianza, lóxicamente, pero, repito, o sea, creo que calquer futbolista que lle dé forma a esencia que temos como equipo, pois se vai botar de menos, non? E creo que nese caso, creo que todos os futbolistas da plantilla, algúns nuns momentos, outros noutros, pois, bueno, teñen que ter ese rol importante e teñen que ser xogadores que se boten de menos sempre que falten, non? E chegará a tempo para o partido contra o Cádiz? Eu son optimista. Mira, falando de Mella, pensas que pode ser un xogador de época no Deportivo? Que teña esas cualidades necesarias para chegar a ser un xogador tan importante no Deportivo? Sempre, bueno, pues me preguntaba despois das cousas cando estaba nas categorías inferiores polos xogadores que bueno, pues que salían do juvenil ou do fabril, e sempre digo o mismo, non? Son grandes futbolistas, Mella é un gran futbolista, ten moi boas condicións, non quixera ser eu quen puxera o que saíra da miña boca que ten que ser un futbolista de época. Creo que ten que ir cubrindo etapas pouco a pouco, pasou de ser un xogador importante en todos os equipos das categorías inferiores a ser un xogador moi importante no Deportivo que ascende de primeira ref a segunda, con todo o que eso conleva, con todo o esforzo que levou, non, no club, e agora está, bueno, pois sendo un xogador importante en segunda división, non? Creo que hai que ir paso a paso e non queramos poñernos no 2029 ou no 2030 ou no 2035, porque o tempo pasa rápido e cando pase xa hai que disfrutar do 2024, deste final de 2024, disfrutar dos futbolistas e, lóxicamente, pois a miña función é tratar de sacarlle o máximo rendimento, de milloralo, de facer de cada día mellor xogador del e de todos os futbolistas que teño ahora nas miñas mans, pero non serei eu quen poña esa etiqueta, non, de futbolista de época, non? Bueno, creo que hai que ir pouco a pouco e que si sigo o camiño que leva, pois estará moi cerca, pero non creo que sea bon nin para el, nin para o entorno, nin para o club, que se tache a un futbolista de 18 anos de que ten que ser un futbolista de época. Dudou en algún momento da súa renovación? Nin dudei, nin deixei dudar, non estou no día a día das renovacións. Eu creo que temos unha ventaxa grande como club ahora mismo, temos un grupo de xogadores comprometidos co proxecto do Deportivo e creo que máis que dudar, bueno, sempre confío, non? Pero, bueno, non me quero meter eu nesas historias, non? Barcia ten contrato ata o 2026. O adestrador apoia ou gustaríalle que renovase? Hombre, por suposto, non? Eu creo que Dani Barcia, igual que outros futbolistas, é un futbolista que ven desde moi abaixo. Ademais, Barcia representa un pouco eses rapaces que entraron en Benxamíns, no equipo máis pequeno do Benxamín B, que foi pasando pois equipo a equipo, aparte creo que non se saltou ningunha categoría, foi categoría hasta chegar ao primeiro equipo, e, bueno, como creo que é un xogador que representa un pouco o que quere o club ahora que a canteira, non? Que vayan queimando etapas e que cheguen ao primeiro equipo e que sean xogadores importantes no primeiro equipo e que o vayan conseguindo pouco a pouco, ademais, non? Que haxa esa parte de esforzo tamén, non? Por chegar e por ver que a parte do adestramento é importante para ir conseguindo ir superar obstáculos, non? El leva un par de semanas sen adestrarse, non sei se nos pode comentar que problema ten e
se poderá estar, ainda que non estea en Cádiz, pois se poderá estar contra o Zaragoza. Ben, ten unha lesión muscular no cuádriceps, está evolucionando ben, pero bueno, veremos a ver se chega para Zaragoza, non? Para Cádiz non, pero para Zaragoza veremos a ver, podría ser que chegase para Zaragoza, non? Pero bueno, aí xa tamén entrar na evolución que pode ter a lesión, nos criterios médicos que poden rodear pois ese tipo de evolucións e de decisións a hora de ir introducindo no grupo, bueno, veremos ahora mismo, pois ten esa lesión que vai facer que non chegue a Cádiz, pero bueno, veremos a ver para a semana que ven, non? Ti adestraches os tres, a Jeremai, a Mella, a Barcia, nas categorías inferiores. Chámate a atención a naturalidade con que deron están dando ese salto, non, de xogadores prometedores na canteira, referentes o mellor tamén na canteira, a referentes do deportivismo, de referentes tamén no deportivo. Chámate a atención a naturalidade co que están dando ese salto. Eu creo moito na naturalidade das cousas, non? É certo que, como na primeira pregunta que me facíades, para min é máis fácil, non? Pola miña idade, pola miña experiencia na vida, pois darlle naturalidade a todo o que pasa. Para un rapaz de 18 anos, o mellor é menos, non? Pero eu creo que é como se teñen que afrontar novos retos, non? Con ambición, con valentía, pero tamén con naturalidade, porque ao final é o que che fai manter os pés no chan, non? É dicir, esa naturalidade, eu sempre poño un exemplo, non? É dicir, eu creo que é importante para todos, sobre todo neste paso, para min é importante estes días, cando podo, ir a comer a casa de meus pais, non? Porque cando eu entro na casa de meus pais non entro no deportivo, entra Óscar, non? O mismo Óscar que entraba cando tiña 16 anos, 26, 36, nas diferentes etapas que tuvo na súa vida, co cual creo que para todos é importante ter esa referencia, porque che fai un pouco, estar cos pés no chan, non? Creo que para estes rapaces tan novos que están queimando etapas a veces tan rápido, esa naturalidade creo que é positiva porque lles fai estar cos pés no chan. Seguro que eles tres teñen de referente a Lucas, non? Como é adestrar tamén para Óscar Gil Sanz, como é adestrar a Lucas Pérez? Bueno, Lucas é deste tipo de futbolistas que máis que adestralos ves que ten solucións innatas pola súa calidade para situacións que se producen no fútbol, non? Cando diseñas unha situación de xogo, el xa ten na cabeza a solución para o planxamento que faz, non? Creo que iso é unha ventaxa para os adestradores. En este caso creo que soluciona moitas cousas pola idea que ten na cabeza do fútbol. Creo que se fala menos deso que do seu carácter, da maneira que ten pero creo que sea un pouco a cualidade máis importante a hora de adestrar a Lucas, non? É que el mismo capaz de solucionar situacións a nivel táctico, xa non falo a nivel técnico nin de credo, a nivel táctico, porque, polo fútbol que ten na cabeza, moitas veces sin ter unha... sin que ti o pidas antes, non? Pasou a semana pasada, estivo prácticamente entre algodóns toda a semana, non? Dudou nalgún momento de que pudera aguantar os 90 minutos? Sí, de todos os xogadores que están entre algodóns, cando están xogando, sempre vas preguntando, sempre estás pendiente, non? De se aguantar ou non. Por qué? Pois porque tes un número de cambios fijo, non? Como máximo, un número de cambios máximo, e ao longo do partido sempre sempre vas mirando as necesidades que ten o equipo para facer cambios, e vas mirando tamén o que queda, non? O que queda en canto a número de cambios, en canto as famosas ventás que hai para facer os cambios, non? E daquela vas preguntando a xente que sabíamos que había varios futbolistas que podían ter ese problema. E moitas veces, tamén por iso, hai cambios que se aguantan moitos minutos porque non sabes o que pode pasar, non? E daquela,
Cando se fai un cambio sempre se valora tantas cousas que ás veces, bueno, pues parece mentira que tan pouco tempo penses tantas situacións, non? Quen pode sair, quen pode entrar, cantos cambios quedan, que xogadores están no campo que poidan non aguantar os 90 minutos, que puestos, que xogadores pode ser que teñan tarjeta, o sea, é dicir, hai varias situacións, bueno, pues, e veces, bueno, pues, creo que na semana que hai varios xogadores que están entre algodós, bueno, pois a semana pasada tiñamos que creo 4 ou 5 que xogaban despois de lesión, Fulu, Ximo, Lucas, Mella, bueno, creo que había que ter en conta todo eso e se tivo, non? Falabas antes da súa mentalidade, non? Tamén, para que se xa ele o capitán para un adestrador, non sei, é un acicate tamén para seguir mellorando constantemente por ese carácter gañador que ten, non? Ou tamén é un tormento porque hai veces que hai que agarrarlle un pouquiño e dicirlle calma. Os futbolistas sempre son, digamos, o millor termómetro para que ti millores como adestrador, non? Sempre que te diriges aos futbolistas, sempre ves, pois, 50 ou 52 ollos mirando para ti, pois analizando o que ti dis, e tratando de, bueno, pois, adaptar as túas ideas e de darlle de que as solucións que ti lles das ás situacións dos partidos, pois eles as acepten, non? Creo que nese aspecto, creo que todos os adestradores o noso maior marxen, ou digamos, o noso maior acicate para mellorar son os futbolistas, non? Canto máis nivel dos futbolistas, pois lóxicamente mellor. E hai futbolistas os que hai que apretar, porque hai futbolistas que son ao mellor demasiado tranquilos, e hai xogadores os que hai que calmar, porque teñen unha actividade emocional importante, non? Bueno, pues creo que con eso temos que contar, e con eso temos que, bueno, sempre que con eso temos que contar en cada adestramento, en cada partido, en cada situación, non? E con Lucas, cal dos dous botós utilizas máis? Hai que utilizar sempre os dous, tanto con Lucas como cos demais xogadores, non? Sí. É dicir, a veces hai que apretar para picar a un futbolista para que, bueno, pues, cando está facendo defensa de área, para que non pensedes que falo de Lucas, para que esta defensa de área, pois despexe 10 ou 12 balóns de 15 que lle centras, e hai outros que para finalizar tens que apretar un pouco, e outro que tens que calmalo porque, pois, bueno, pois, está demasiado activo no momento pois de facer unha entrada ou de tal. Bueno, creo que non hai unha... Creo que se algo hai na miña mesa de traballo cando empezo unha tempada é un folio en blanco, non? Ese folio en blanco se empeza a encher, non? Por que? Porque decía unha entrevista a Pep Guardiola, non? A maior virtud que pode ter un adestrador non a vai ler nin a vai estudiar en ningún lado, que é a intuición, non? Intuir que lle fai falta en cada momento a cada xogador, a cada grupo de xogadores que está facendo unha tarea, intuir que lle ven ben o equipo, e a veces lle ven ben entrenar doble sesión, e a veces lle ven ben descansar 2 días, non? Hai que intuir continuamente, non? E daquela, bueno, pois na xestión do que te refieres, non? A xestión do día a día, eu creo que non hai unha receta, non? Hai unha intuición, non? Agora é certo que vivimos nas épocas das recetas, non? Todos queremos recetas para, non? As nosas aboas, as nosas nais facían cociñaban sin receta, non? Probaban e dicían un pouco de sal, un pouco de... Bueno, pois agora temos que ter recetas, tanto e se nos equivocamos, pois xa damos a traste. Creo que a intuición é importante, non? El volve esta semana a Cádiz, non? Imagino que na súa mente pois volverá pois aqueles días, non? Do cambio, non? De primeira división a primeira federación, non? Cando chegou o Deportivo, non? Como estás vendo adestrando nestes días? Ben, con normalidade, con gañas, pero con normalidade. Supoño que, bueno, pois na súa vida personal, supoño que falará con xente con excompañeiros e demais, pero no día a día, normalidade, bueno, pois moitas gañas no traballo diario, pero a normalidade, bueno, creo que Lucas ten experiencia suficiente para voltar a un sitio onde estivo xa máis dunha vez, non? Cun plantel con xogadores como Lucas Pérez, do que falábamos, Mella, Jeremai, Mario Soriano,
non finalizar a tempada entre os 10 primeiros da táboa sería un fracaso? Bueno, eu cheguei hai 4 jornadas en postos de descenso e creo que, como dicía antes, mal faceríamos en mirar demasiado lonxe cando estamos empatados a puntos co equipo que está en descenso, non? Creo que temos que ser ambiciosos, creo que temos moi bons futbolistas no plantel, pero creo que temos que ir día a día, partido a partido, porque non porque queira evitar un obxectivo ou non. Creo que os adestradores podemos poñer un obxectivo aquí nunha entrevista para que parezcamos ser moi ambiciosos, pero é que eu non creo en que o obxectivo nos faga ser máis ou menos ambicioso. Creo que a ambición temos que poñela no partido do Cádiz, tratar de gañar o partido do Cádiz, e se gañamos ese partido, pois depois descansaremos ese día, dormiremos tranquilos e o día seguinte preparar o de Copa, e cando pasemos a Copa, se a pasamos, pois preparar o seguinte partido do Zaragoza. Que non coñezco outra receta e non apliquei ninguna outra receta na miña vida. Bueno, quizás o obxectivo que vostede busca co Deportivo é dar ese salto de rendemento, porque o Almería, Granada, son equipos que estaban fai pouquiño emparexados co Deportivo na táboa, pero que agora xa están na zona noble. Sí, bueno, Almería e Granada son dous recentes tendidos, que teñen moitos xogadores que non ficharían estando en segunda, sino que os traen de primeira, cos contratos de primeira, e que estaban nunha situación complicada porque non eran capaces de arrancar nunha categoría como a segunda división, non? Creo que o que plantexo co Deportivo é que seamos capaces de gañar en Cádiz. Non penso que o Granada xa antes tiña 6 puntos menos e nos facemos 6 puntos e que non podemos facer 6, podemos facer 3 na máis. Daquela vamos a facer 3 e cando teñamos 3, pois vamos a facer outros 3. E se non podemos facer 3, que é o que cando a veces chegas á rolda de prensa despois dun partido, pero un punto é pouco, sí, algo menos é 0, e algo máis é 3. Todos buscamos 3 puntos e a veces te encontras con un. A veces te encontras con un merecendo 3, a veces te encontras con un merecendo ningún. Pero creo que nesto do fútbol é importante saber ubicarse, non? É dicir, podo poñerme, digamos, ia decir enfadado, non? Por que tiñamos que conseguir 3 puntos cando só conseguimos un, porque, bueno, pues, a mellor só podemos conseguir un. A veces por mala fortuna, non creo moito na mala fortuna, pero si creo na falta de acerto, pode pasar, pero ao final non se pode volver atrás, hai que dar por ben conseguido ese punto e para a seguinte semana outra opción de conseguir 3, non? En esta categoría, se aparte repasamos os equipos, repasamos equipos e vexo moitos partidos na xornada de cada fin de semana, e hai moitos equipos, digamos, históricos na segunda división, moitos equipos que, según a teoría de non estar, van fracasar, moitos. Que quero dicir con isto? Que hai que ir día a día, sabendo onde nos coloca a competición. Creo que somos o Deportivo, estamos moi orgullosos de representar o que representamos, estamos moi orgullosos de ir por cada campo de España, e dá igual a distancia que este, sempre temos moitísimos xareiros animándonos, xareiros que che fan poñer a veces a pel de galiña, porque xente que a mellor non ten ningunha relación con A Coruña nin con Galicia, e que nos esperan no aeroporto, nos esperan no hotel, ou nos esperan no campo. Eso non se ve a satisfacción que nos dá eso, o orgullo que nos dá, e a pena que nos dá cando non somos capaces de que esa vez que van ver o seu equipo, que ao mellor van 2 ou 3 veces no ano, non somos capaces de gañar, non? Para que pasen ese momento, non? De ver gañar o seu equipo, non? Creo que iso é o que nos diferencia, non? Pero despois eu a nivel competitivo penso no Cádiz.
para intentar conseguir esos 3 puntos dos que vostede falaba, en que está incidindo nos entrenamentos? Bueno, creo que temos que incidir sobre todo en nós, ¿no? En ser un equipo protagonista con balón, ser un equipo que sempre quere sempre quere non ter o balón, pero sí, sempre quere ser protagonista, non? Sempre quere levar o partido a situacións de xogo nas que seamos capaces de chegar a xente ofensiva con ventaxa para aproveitar as cualidades que temos, dun equipo que sea agresivo na presión, que sea capaz de presionar en campo contrario, pero que tamén sea un equipo que cando o rival che obliga a defender no último tercio de campo, pois seas eficaz, volvemos a vez a eficacia nas áreas, non? Seas eficaz na túa propia área, seas capaz de defender ese tipo de situacións, de esperar o teu momento para volver a ser agresivo na presión en campo contrario, para volver a ter balón, para volver a ser un equipo que a través da pelota sea capaz de facer dano aos seus rivales, e sobre todo estamos incidindo en nós, non? Sobre todo en que sigamos sendo ese equipo, non? Que incorporemos ese traballo defensivo que nos faga estar defendendo a veces en campo propio con eficacia e con determinación e con valentía incluso, e seguir sendo ese equipo que é capaz desde o seu inicio xuntar pases para chegar a campo contrario, para habilitar aos xogadores de ataque, e ser capaces de ser agresivos tamén na presión en campo contrario, non? Creo que é un pouco o que temos que intentar para ser capaces de ganar en Cádiz, sobre todo pensando nós. É certo que a mí me gusta moito estudiar o rival, que a mí me gusta moito que o xogador seipa que se vai encontrar, que seipa que o Cádiz é un equipo que xoga 4-4-2, que ten dos sistemas moi peligrosos, aínda que Ontiveros dixeron outro día quinta amarilla, pero que tanto Braián Ocampo como Ontiveros, se non xoga Ontiveros estará Alejo, son dous extremos de moi bon contra un, que van sempre obligar os nosos laterais a ter situacións de defensa de un para un, de maneira continua, que ten dos dianteiros que, Carlos o conocemos perfectamente, Carlos Fernández, son moi perigosos e son do mellor da categoría, Ruller, creo que é un equipo con un centro de campo moi físico, moi gañador de duelos, que é capaz de sacar bo rendimento do balón parado, todo eso que nos lle trasladamos ao xogador está sempre supeditado ao que somos nós, non? Que somos un equipo que queremos encontrar esas superioridades para ser protagonista, para chegar aos nosos xogadores de ataque, e que ademais queremos ser un equipo, sobre todo para min moi importante, que os equipos nos teñan que ganar, o sea, que nós non regalemos nada, que nós non perdamos, nós non vamos a perder, temos que ser un equipo difícil para os rivais, un equipo no que obliguemos aos rivais a estar moi ben para ser capaces de gañarnos, porque sendo así, algún día podes perder, pero casi sempre vas a ganar. Pablo Martínez comentaba hoxe na ronda de prensa que el sí que creía que os adestramentos estaban a ser bastante máis intensos no apartado físico. Non sei se vostede creía que ese era un dos aspectos a mellorar ou, polo menos, incidir un pouco máis. Non sei, non vin a rolda de prensa, pero non teño un gran respeto polo traballo dos compañeiros e, por suposto, de Imanol e de Mario e tal. Non podo comparar os estilos de adestramento, non? En canto a nivel físico, ni moito menos. Non podo valorar, nin entrar a valorar a situación. Creo que facemos os adestramentos acordes ao que creemos que temos que facer en cada día, pero entendo que eso, antes sería exactamente igual. Non vou a valorar ese tipo de, digamos, porque o valoralo entra en comparativa co que se facía antes, non? E daquela non creo que sea correcto pola miña parte, non? Nin respetuoso, vamos. Dende a súa chegada, ha visto algún xogador que diga, pois este chámame a atención, ou este non o coñecía tanto, me ha sorprendido gratamente?
Bueno, creo que non me gusta moito falar de xogadores a nivel individual, pero sí é certo que cando chegas a unha categoría nova, aínda que tuveras esta tempada en Riazor, vendo os partidos ou anterior, ou que algunha vez non sempre, porque cando adestras, aínda que adestres no campo do lado, estás pendiente do teu, pero ao final, vas recabando información dos futbolistas e máis ou menos a información é bastante, se acerca bastante á realidade, non? Ao final, eu creo que temos xogadores con diferentes cualidades, creo que sería injusto con uns se che dixera que me gusta a finalización deste, que na coñecía, o xogo aéreo do outro, porque, creo que temos futbolistas de nivel, futbolistas que cada un nas súas mellores cualidades, creo que sorprendería máis dun, non? Un dos xogadores que máis ilusionaba ao comezo desta tempada era Charlie Patiño. Agora a afición está un pouco, vou a dicir, desencantada, desilusionada con el. Vostede a que o pode achacar? Bueno, creo que non podemos valorar a Charlie polos poucos minutos que tivo, por lo menos comigo, non? É dicir, creo que tivo poucos minutos en Almería, saliu nun momento do partido difícil para o equipo, no que non estábamos ben, no que queríamos cos cambios cambiar cousas, pero creo que non sería xusto valoralo por esos minutos, non? Sí, creo que é un rapaz moi novo, os cambios, ubicarse nos equipos, ubicarse nas competicións, a veces parece máis difícil do que realmente parece, non? A veces é máis difícil do que realmente parece. Está tratando de buscar o seu sitio no equipo en canto a ser utilizado máis minutos por parte do adestrador, que son eu, non? Lóxicamente. Esperemos que vaya gañando a súa oportunidade, pero repito, creo que nin creo que sería para non sei se era para pedilo ou non pedilo, pero que teño claro que non é para ahora estar desencantados por 10 minutos dun partido no que posiblemente non estuvera todo acertado, pero é difícil entrar a un partido, ao mellor errar o primeiro pase, é difícil, non? Mentalmente, o xogador a veces ves afectado, non? E daquela, eu, por suposto, non valoro a Charlie por eses minutos, eu creo valoro polo día a día, xa que a parte entrena moi ben, que ten unhas condicións moi determinadas, un xogador que é máis un medio centro con capacidade para circular con balón, con bo golpeo, lle falta quizá un pouco a nivel físico para eses duelos aí no medio campo, cousas que ten que ir gañando e que, lóxicamente, ganase mellor xogando, non? A veces temos 24 xogadores e só xogan 11, máis os que daquela, ás veces, é complicado, pero, repito, creo que está traballando ben e eu, polo menos, non o valoro por esos 10 minutos. A raíz desos 10 minutos que vostede me comenta, non sei se se ha valorado unha saída en forma de cesión para buscar, desenrolarse máis na categoría. De momento non falamos ninguna situación nese aspecto. Óscar, non sei se coñece xa o presidente, se puido reunirse con el. Sí, tuve unha conversa con el. Moi ben. Podese comentar un poquinho que falaron ou como foi esa conversa, vamos? Tampouco sería elegante pola miña parte conversar sobre unha conversa personal, non? O que si podo decir é que, estuvimos reunidos para trasladarme a súa total confianza, para que lle solicitase o que eu vira convinte de cara ao equipo, de cara á mellora da situación, e sobre todo para un pouco darme ánimos e folgos para o que tiñamos entre mans, que era coller o equipo, non? Pero non vou a valorar as conversas privadas, lóxicamente, non? Sí. Imagino que sí que haberá máis conversas con Fernando Soriano, non? Non sei cando foi a última vez que falastes. Hoxe pola mañán. Hoxe pola mañán, porque traballamos no día a día continuamente, non? Con Imanol Díaz volviches a falar despois de...
Eu falei con el bueno, despois do cese, non? Pero antes de saber que eu iba a coller o equipo, ainda que fora de maneira interina, depois mandeille un WhatsApp, non? Non lle consultou nada, non falastes da plantilla, da súa maneira de ver e da túa ou de algunha dúbida? No, hombre, tampouco me parecía digamos, elegante pola miña parte, pois chamar ao treinador que acaba de deixar o seu posto para preguntarlle bueno, polos futbolistas ou pola plantilla. Bueno, creo que hai que respetar nese caso pois a situación, non? Pensas que necesita o equipo reforzos agora en inverno? Bueno, non falei todavía, como decía antes, non falei nada ca dirección deportiva nese aspecto, non? Supoño que se valorará cando chegue o momento, pero, repito, non valoramos nada, co cual, mentras non valoremos eso, non estou pensando en si necesitamos reforzos ou non, e tampouco en trasladalo públicamente, non? No caso de que así fora, antes de falar ca dirección deportiva, lóxicamente. Eu teño que preguntarlle. Sí, de logo. Se tivese que elexir un mediocentro ou un goleador? As dúas cousas, tivese que elexir, sempre se elixen os mellores xogadores posibles, non? Que eu sempre digo, cando alguén pola calle ou pola rúa sempre me di oye, tes aquí un dianteiro goleador, faiche falta? E digo, sempre fan falta os dianteiros goleadores, sempre fan falta os medios centros bons, sempre fan falta os centrales, decir, creo que é algo obvio, non? Estamos no fútbol profesional, e ao igual que a miña función é traballar co equipo, traballar cos xogadores que temos, pois hai outros estamentos do club que a súa función é estar vendo continuamente futbolistas polo que poida pasar, non? Pode pasar calquer cousa, máis aparte de ver algún tipo de necesidade, pero tamén pode ser por unha lesión ou polo que sea, non? Daquela creo que bueno, todo o mundo estará traballando, chegado o momento falaremos, pero de momento non falamos nada, nin si é dianteiro, nin medio centro, nin porteiro. E no aspecto contrario, teme que algún dos grandes xogadores que falamos nesta entrevista pois poida sair? Tampouco valoramos, non o temo porque non sei se existe esa posibilidade ou non teño nin idea, non? Pero, bueno, en todo caso formaría parte do fútbol profesional, é dicir, esperemos que non ocurra, pero bueno, non sabemos o que pode pasar, non? Eu, se teño que apostar, diría que non, pero non o sei. Falaba antes Óscar Gil Sanz de Nadal, non sei se lle gusta fora do fútbol o tenis ou outro deporte ou outra afición que teña Óscar. Sí, a ver, gústame ensinar os deportes. É certo que nin practico moitos deportes, nin vexo moitos deportes, non? Pero sí é certo que bueno, gústame ver un bo partido de tenis, un bo partido de baloncesto, gústame, bueno, pois, practicar fútbol sala algunhas veces cos amigos, bueno, sobre todo porque, máis que polo fútbol sala, que como decimos cando vamos a xogar, o que menos perdimos é o físico, mira, se perdimos do físico e perdimos moito, pois o resto onde perdimos máis, pero máis que é por estar cos amigos, non? Temos un equipo de amigos de hai moitos anos, e a veces nos xuntamos unha vez a semana. É certo que desde que estou no Depor non volvín a ir a xogar, pero bueno, algún día volverei. Podelle preguntar de que xoga? Bueno, no fútbol sala, cando chegas a unha edad, os partidos teñen tan pouco ritmo, casi xogas de todo, non? Das voltas pola pista. Eu xogaba máis de dianteiro que de defensa, é certo, non? Cando xogaba o fútbol, non? E daquela, pois no fútbol sala un pouco tamén, non? Pero si a veces me preguntan, non? E sobre todo ahora, incluso xogadores do primer equipo, mister, pero tú de que jugabas? Non sei moi ben que decir, porque cando xogaba o fútbol eu era un media punta que non tiña moita calidad, un extremo que non tiña moita velocidade, ou un medio centro que non tiña moita envergadura nin moito físico, co cual quedaba en casi nada, pero, bueno, a verdad que tuve en suerte, iba xogando casi sempre, non? É certo que no nivel de terceira división, que, bueno, xoguei moitos anos no equipo do meu pobo, no Betanzos, eu sempre digo que estou moi orgulloso, non, orgullosísimo da miña carreira deportiva, porque creo que, aínda non sendo xogador profesional, xoguei no máximo nivel que me daba as miñas cualidades, non? E creo que me perdono máis a falta de cualidades que si tuvera cualidades pois, que non as explotara por calquer outro motivo, non? Daquela estou moi contento e moi orgulloso dos pasos que fui levando. Non xoguei máis arriba porque non tiña cualidades, non tiña que sumilo.
Óscar Gil Sanz, unha persoa supersticiosa? Diría, se lle preguntas a algún membro do corpo técnico, che diría que sí, eu digo que non, que son manías, non? Teño moitas manías que vou cambiando, pero vos sorprenderían as cantidades de manías que teño no día a día, non? Algúnas se poderán revelar, outras non. Podo revelar unha que teño desde que cheguei a primeira vez á Cidade Deportiva de Begondo. A Cidade Deportiva de Begondo ten dúas entradas ou dúas salidas. Non? Sí, A Cidade Deportiva, o camiño que leva a Cidade Deportiva, hai dous camiños. Sí, efectivamente. Para min só ten un de ida e un de volta. Non hai dous de ida e dous de volta, non, hai un de ida e un de volta. Hai un polo que chega sempre e outro Hai un polo que se marcha polo sempre. que vou sempre, pode ser que veña de onde veña, e outro polo que salgo da Cidade Deportiva, sempre. Bueno, despois manías de que teño que tomar un café no campo mentre o equipo quenta, por exemplo. Outro día me decía un xogador do primeiro equipo, me decía: "Míster, para Riazor te pusiste de las mejores galas". E dices: "Non, si é a mesma roupa de sempre poño a mesma roupa para os partidos". Pero é unha cuestión de comodidade, incluso de pereza. Non pensar o que sempre intento levar unha camisa blanca e un pantalón negro para os partidos, quer dicir, máis de pereza de comodidade que de... E pois, ao final, claro, se ganas un día, depois dices, pues, non vou cambiar. Pero, bueno, Non vai a ser. Digo sempre aos meus amigos que os entrenadores somos esa xente rara que prepara os adestramentos para mellorar o equipo, para traballar mellor en ataque, en defensa, ves ao rival 7 ou 8 veces, faz informes, faz un análisis aos futbolistas dos rivais, e depois che parece que ganas porque levas a camisa ou os calcetís que che dan suerte, non? Pero, bueno, pero non lle chamo supersticións, non son supersticións nin do color amarillo, nin do número 13, deso non, son manías que vou adquirindo e que vou cambiando tamén, non? Si é supersticioso, o mellor era tamén facer unha promesa para se o equipo queda entre os 6 primeiros. Bueno, pero son promesas de dicir, bueno, isto non fago, dame pereza, si realmente o equipo queda entre os 6, 10, 18 primeiros, fago isto, non? Teño ganas de facelo, pero se non me animo por algo, non... A xente se anima a facer o Camiño de Santiago, se anima... Bueno, non solo, sí que non suelo ter ese tipo digamos, de compromisos, non? Decir, bueno, pois se pasa eso, bueno, vamos con calma, pero, bueno, algo si hai algunha vitoria importante, algo se fai, pero non, porque non me gusta pensar máis alá non me gusta pensar no obxectivo final cando faltan moitos pasos intermedios, non? E non por evitar o compromiso no obxectivo, non? Porque aínda cando o obxectivo é claro, bueno, é meridiano, non? O que tens que facer, sigo sin querer adiantarme ao que pode pasar mañán antes do que pode pasar hoxe, non? En caso de que haxa algo que celebrar, vostede conducirá o autobús do equipo? Sabía que por aí tiña que ver algunha pregunta. Tería un pequeno problema, non? Para conducir un autobús non vale só o carné, hai que ter bueno, pois estar contratado pola empresa que o leva, non? Pero máis alá deso, para nadie é un secreto que eu, bueno, temos unha empresa na familia de autobuses, da que hasta hai 2 anos eu pois traballaba no día a día. Agora, ainda que traballo menos, pois algunha vez teño que botar unha man con algún traslado en autobús. É certo que desde que estou no Depor non teño tempo, pero algunha vez me veredes, pero non no bus do equipo. Bueno, pois moitísimas gracias, Óscar, por acompañarnos aquí na Voz de Galicia e por esta entrevista. Nada, gracias a vos, sobre todo a todos os vosos lectores e ointes, que polo seu trato, non sempre.